Continuamos en Vigo a debate, hoxe estamos a falar da situación da lingua galega, do noso galego, e temos connosco a Fran Alonso, que é director de Xerais, temos a Borxa González, que é divulgador, e tamén a Sendia Alonso, que é o presidente da coordinadora Semente. Explicábamos que facían cada un deles. Quería retomar neste sentido para preguntarvos que, de cada estamento, que poderíamos facer para mellorar a situación do galego dende Xerais, dende, bueno, pues, Orgullo Galego e as redes sociais, efectivamente, como falábamos, que son agora un vehículo importante para os adolescentes, e dende Semente, que agora mesmo a educación básica desde a cuna, pero non sei se prolongar esa tipo de escola con lingua vehicular galego a infantil, secundaria e demais. Niso estamos, niso teimamos, o que pasa é que non é fácil, non é fácil manter a semente tal como estamos, moito máis camiñar un pouco para adiante, pero bueno, é algo no que estamos traballando con ilusión e con moitísimas ganas, ese é o camiño que tentamos seguir. O que podemos facer, dende Semente, por exemplo, evidentemente, todas as nosas crianzas falan galego, aprenden galego, creo que debemos intentar espallar. Non podemos ser un gueto, decir, nós somos 13, 15, 17 os que sexamos, falamos en galego e o mundo exterior está aí e vive pola súa conta. Nos convidamos a familias, hai familias que entran na Semente sin ser 100% galego falantes. Dicen, bueno, eu a veces sí falo en galego, a veces non. Entonces, nos parece que tampouco podemos deixar a marxe esa xente. Si non eres, polo menos, demasiado bélico hacia o galego, polo menos esa xente hai que intentar animala. Entón, nós o que facemos, bueno, despedimos un compromiso. Nos escolarizámonos en galego, pero non a xornada laboral deles non remata ás 3 da tarde cando se van para casa, continúa. Entonces, ás 3 e 5 se pode seguir falando en galego. Entonces, calquera actividade, del CER, non sei se te escoitades música, se ledes algo, pois darlle continuidade e que siga sendo en galego. Entonces, ese compromiso por parte das familias existe, elas son conscientes que lles costa traballo, é evidente, porque non son 100% galego falantes, pero o que vamos facendo é gañar máis persoas que se van sumando á causa. Podemos presumir de que sí que hai familias que, sin ser totalmente galego falantes ou moi pouco galego falantes, a día de hoxe son, e as súas crianzas están escolarizadas en galego. Referente ao que decías ti de dar un paso máis, pois sí, nos, por exemplo, este ano que somos 13 crianzas no cole, chega o mes de xuño, que remata o curso, 5 delas teñen que marchar por idade, pasan ao primario. Claro, para nós é bastante dramático, porque miras que todo ese traballo que estivemos facendo e que os resultados están moi á vista, vai por un barranco abaixo. Porque iba a preguntarte, que pasa cando un rapaz galego falante entra na escola pública? Pois nada, non pasa nada positivo. A escola tal como a concebimos fora da Semente, pois é un axente desgaleguizador. Entonces, non lle queda máis remedio para as crianzas como para todos, para as adultas, o sentido de pertenza a un grupo é fundamental. Entonces, as crianzas que chegan falando galego, se é unha crianza no medio dun cole que son todos castelanfalantes, evidentemente, ela quere pertencer a ese grupo. Entonces, a xeito de pertencer é, bueno, pois, vestirme un pouco como se visten os demais e falar como falan os demais. Entón, máis cedo ou máis tarde, acaban mudando o idioma, polo menos nese ámbito. Despois, fora dese ámbito, se cadra, pois continúa co galego, donde sempre se desenvolve un galego, pero ese é un ambiente onde, de xeito automático, eles se dan conta e cambian de chip. Aquí non teño que falar galego, non fala ninguén, eu non vou ser menos que ninguén. Entonces, é moi complicado. Entón, claro, para a Semente, que se nos marchen estas 5 crianzas, pois nos resulta dramático, nos dá moitísima pena. As familias, non che conto. Entón, o que pensamos é, pois, como fixeron outras sementes en toda Galiza, neste caso en Trasancos e en Compostela, implantar un ensino primario. Claro, un ensino primario son palabras maiores. Precisamos un espazo moito máis grande, precisamos máis educadoras, todo iso, en definitiva, se reduce en cartos. Entonces, claro, sin ningún tipo de axuda, resulta moi difícil. Pero, a pesar de todo, teimamos e estamos aí dándolle moitas voltas para poder, de cara a este curso que ven, non é inviable, pero se cara de cada curso seguinte, bueno, eu penso que poderíamos dar aí un saltiño cara ao primario. Para nós sería fantástico e para as crianzas e as súas familias sería maravilloso. Que facemos dende Xerais? Bueno, a ver, eu creo que Xerais desde os seus inicios, non? No ano 79,
comenzando a publicar nos 80, en 1980, leva un percorrido de galeguización moi relevante desde o ámbito da cultura e do libro da cultura, non? Eu creo que un dos grandes acertos de Xerais foi, digamos, ser unha editorial xeralista, o seu propio nome vende aí, non? Unha editorial xeralista que abarca todos os ámbitos da edición e que intentou sempre, digamos, dirixirse un abano de público máis amplo posible, non? Eso tamén o intentamos seguir facendo hoxe. Hai ámbitos como a da educación que lamentablemente estamos xa moi reducidos con respecto a como éramos, moi reducidos porque realmente temos moi poucas posibilidades e o mundo do libro de texto hoxe é moi complexo, pero sí que seguimos con esa vocación de intentar chegar ao máximo número de lectores e lectoras, non? Nese sentido, pois, conseguir ampliar o abano e o círculo de lectoras con novelas como as de Ledicia, que ti citabas antes, ou de Pedro Feijó, ou de Manuel Rivas, que acaba de recibir un premio importante, que de setembro ata agora vendeu 9.000 exemplares, pois realmente é un éxito, porque o que fai é ampliar ese abano de lectores, non? Pero sí que temos un problema real de alfabetización, non? É dicir, aínda hoxe temos un problema real, parece mentira, tantos anos despois, dunha poboación que maioritariamente, xa non digo que fose educada en castelán, que foi educada en castelán, non? É certo que hai unha serie de xeracións xa relevantes, a miña non, pero unha serie de xeracións relevantes que tiveron galego na escola, non? Pero que sucede? Que, aínda que tivesen galego na escola, a súa relación coa lectura, a súa relación coa cultura produciuse casi sempre desde o castelán, non? E iso é algo que temos que revertir, non? E para iso necesitamos axudas públicas, non? O caso que se comentaba da semente, non? Parece increíble que un proxecto como a semente non este apoiado institucionalmente, non? Eu fixen hai un ano unha proposta nun simposio da Asociación Galega de Editoras, e desde a Asociación Galega de Editoras transmitiuselle a Xunta, a Federación de Librerías, e aínda non foi respaldado, non? Que é un proxecto de crear unha liña de subvencións para as librerías, non para as editoriais, para as librerías, que me parece moito máis relevante, que aposten polo libro galego en función da súa facturación. Facturas máis libro galego, tes un nivel maior de axudas, porque eso fai que os libreros teñan interés en poñer o libro galego no escaparate, en poñerlo nas mesas de novidades e rachar con esa invisibilidade que temos tantas veces, non? Lamentablemente, a día de hoxe ainda non se puxo en marcha. É necesaria políticas activas nese sentido, non? Políticas que sexan capaces de romper con dinámicas e favorecer a presenza do galego en todos os ámbitos. Nas redes sociais? Pois aí hai dúas vías, non? A primeira é a nivel institucional, precisamos que haxa un compromiso, haxa un plan organizado, non, para achegar o galego ás redes sociais e para normalizalo, sobre todo. Por exemplo, falábamos antes de Cataluña, non? Cataluña ten un departamento que xa traballa para contactar con todo tipo de empresa, dende Spotify, a Amazon, a Movistar, etc., para chegar ao galego. Entón, nós cando entramos nas plataformas vemos que temos a opción de catalán en todo, non? Sen embargo, no galego non é así. No galego non existe iso, vemos que Siri non fala en galego, que Instagram ou WhatsApp non teñen a opción de galego e que o corrector de WhatsApp corrixe cando escribimos en galego, vemos que Twitter ten a opción de catalán pero non de galego, e ademais dende aquí dixe que, bueno, que o galego, que claro, que son grandes multinacionais, como van mirar para o galego, que é unha cuestión menor, non? Entón, precisamos, por unha parte, un gran plan a nivel institucional que achega o galego en todos eses ámbitos, non? De redes sociais, en novas tecnoloxías, etc. E logo, por outra parte, tamén, que dende a sociedade civil, non? Pois sigamos traballando, achegando a lingua galega nas redes sociais. Eu comprobo moitas veces como moita xente galego falante logo nas redes sociais aínda non fala en galego, e o orgullo galego, dende o seu modesto espazo, demostra que é posible, non? Eu, dende o ano 2021, pois xa traballo profesionalmente, demostra que podes crear contido en galego e poder vivir del, non? Teño a sorte de traballar pois con empresas, persoas, institucións, poñer tamén orgullo galego ao seu servizo, non? E demostrar que o contido en galego
triunfa e é exitoso, non? Hai moitísimos exemplos para falar do galego, pero tamén para non falar do galego. Quero dicir, hai moito contido para falar de viaxes, unboxings, maquillaxe, ciencia, deporte, cada vez vai a máis, e todo isto é grazas ao papel da sociedade galega, non? Hai pouco eu comprobaba en TikTok como no prazo de 2 anos cuadriplicáronse as canles en galego, non? De xente nova que está facendo contido para falar igual ás veces de nada concreto, non? Pero que tamén é necesario, non? Tamén precisamos contido en galego que fale de temas banais, por exemplo, ou de música, ou de moitas cousas, non? Entón, eso todo precisa tamén un impulso. Non pode ser pois que moitas veces a nivel institucional ou de televisións públicas o contido que visibilicen de Instagram, YouTube e todo iso, sexa en castelán, non? Entón, eso temos que mudalo. E hai esas dúas vías fundamentais, pero que proxectos como Orgullo Galego e tantos outros demostran que é posible que o galego non limita para nada. Falabades das institucións e quería, nos queda 10 minutiños para rematar, preguntarvos se poideses que lle diríades ás institucións como medida máis urxente para protexer o galego? Que é o primeiro que cada un de vos pensa que tería que facer a Xunta, tería que facer os concellos, que tendrían que facer dende as administracións? O primeiro, se cadra, sería escoitarnos, falar con nós, cos distintos eidos onde nos movemos, pero sí, escoitarnos, ser proclives e decir, bueno, cal é a problemática. Despois podenche axudar como ti queres ou non, pero polo menos sentarse. Nos solicitamos varias entrevistas con diferentes administracións e nunca nos negaron, simplemente non nos contestan. Entonces, claro, iso xa é unha declaración de intencións. Se ninguén che dice sí ou non, ou pa semana, xa falaremos, pero nin che contestan, creo que o pasotismo pola súa parte é total e absoluto. Entonces, o primeiro e o básico creo que é escoitar. Eu teño algo que decir, pois me gustaría que alguén me escoitase, neste caso a administración, que non é calquera cousa, quen lle dá un envoltorio a todo isto, porque todas as iniciativas están moi ben, o que fan as editoriais, os que fan contidos en galego, os que fan esas coliñas, os que fan a xente calquera, que ten un grupo de baile, de canto, de calquera cousa, pero todo iso ten un empaque dentro da sociedade, e quen lle dá ese empaque ten que ser a administración. Se a administración, as distintas administracións non nos escoitan, moi poquinho podemos facer. Entonces, o primeiro que lle pido e que deberían facer é sentar e escoitarnos cales son as cuestións que nos lle podemos decir, e eles poden rebatilas ou non, pero polo menos escoitar. Eu penso, algo principal non é que dende as institucións defenden que galego e castelán son idiomas en pé de igualdade, executar esa igualdade real. Non pode ser que as crianzas queiran ver debuxos e non teñan a posibilidade de velo en galego. Non pode ser que se ti vas ao cine nunca poidas ver unha película dobrada ao galego, ou que se accedes ás novas tecnoloxías ás redes sociais, dende un reloxo para contabilizar os pasos ata o Instagram, que non teñas a opción de galego. E iso pasa todo por tomar medidas políticas, claro. Nós podemos presionar ás empresas, como xa se conseguiu en moitas ocasións, que a sociedade civil presiona as empresas para que den a opción de galego, para que inclúan o galego. Pero todo iso solucionase de xeito moi sinxelo, e é que exista unha planificación política que integre o galego. Eu, no meu caso, que estudei na UNED, eu tiña prohibido, como o resto do alumnado, facer os exames ou os traballos en galego. Entón, se partimos dunha base que o galego falante vale o mesmo como a persoa castelán falante, teremos que ter as mesmas condicións e os mesmos dereitos, porque non é unha cuestión de enfrentar falantes, que non o é, senón de que as políticas sexan reais a prol do galego. E o mesmo no campo que me toca, en internet e nas novas tecnoloxías. O galego foi conquistando espazos moitas veces grazas ao impulso da xente e non das institucións. Mentre non teñamos un gran plan a nivel galego que achegue o idioma, ou alo menos exista como opción en todos estes ámbitos, non vamos ter unha igualdade real, penso eu. Sí, eu coincido con o que se dixo. Creo que realmente é necesaria unha planificación lingüística efectiva, moi potente, ben pensada,
que derogue o decreto do bilingüismo e que incida moi especialmente no ámbito da educación, pero que incida no resto dos ámbitos, e que estea medido con orzamentos e con periodificación, porque sin eso non imos a ningún sitio, e iso pareceme fundamental. Hai que planificar, é dicir, planificar é elemental. Hai que abandonar ese discurso da paz lingüística, que é un discurso enganoso. Dicir, que é a paz lingüística? A paz lingüística é o que estamos vivindo agora, deixar esmorecer o galego, non? Ata que chegue un momento que xa non sexa recuperable. Dicir, esa actitude que está mantendo a Xunta. Hai que abandonar ese discurso de paz lingüística, porque é un discurso co que nos queren enganar. Non hai paz lingüística. O que hai é deixar morrer o galego, non? Dicir, polo tanto, hai que superar ese discurso. E logo tamén creo que é moi importante, digamos que dar pasos de prestixio da lingua, non? Dicir, dar pasos que leven a lingua a lugares de prestixio nos que hoxe non están, pero que nos que necesitamos instalarnos tamén, non? Iso é algo fundamental. É suficiente, entendo que no caso de Semente non, o apoio institucional a iniciativas en galego? Obviamente non. É inexistente, máis que suficiente. Non, no noso caso non temos ningún tipo de apoio institucional, co cal, pois, pouquiño que fose, sería benvido. Sí que é certo que hai outras sementes do país que sí o teñen, Sí. Sí, hai sementes do país que sí que, pois, o ben o Concello, a Deputación, lles botan a mano que poida. E, claro, é unha axuda moi grande para eles. Despois, conten que os nosos recursos son ultra limitadísimos. Calquera cousiña que che podan aportar, pois é de moita axuda. No noso caso, nada. Pero, por exemplo, en Semente Lugo, en Semente Compostela, sí que teñen algunha axudiña, algún apoio institucional. Entonces, iso bota unha man moi grande. Casi un milagro que siga en Vigo, non, Semente? Bueno, non é un milagro porque está desvos, claro. Do traballo de toda a xente que está aí currando todos os días, pero sí que é moi difícil, sí. A veces ou pensas cando temos que botar as contas, digo, non sei como podemos subsistir, pero sí, subsistimos. Levamos case 12 anos e subsistimos. Iremos para adiante. Xerais as iniciativas ou dende a parte existen ou falta? Evidentemente, sempre se necesitan todo tipo de apoios, non? Eu creo que o que máis se necesita nestes momentos é que se entenda que a lingua é un patrimonio de todos os galegos e galegas, un patrimonio sen ideoloxía. A lingua non ten ideoloxía. A lingua é un ben cultural e un ben cultural que nos identifica, non? E perder ese patrimonio é gravísimo, é de unha gravidade brutal, e deixar de sernos en moi boa medida, non? Por lo tanto, de verdade que estamos dispostos a deixar esmorecer ese patrimonio. É a pregunta que eu lle faría a Xunta, non? No caso de Orgullo Galego e das persoas que fan contido en galego en redes sociais, no seu caso, o proxecto vive principalmente de acordos, colaboracións con empresas, con asociacións, etc. Tamén temos unha parte non institucional, pois principalmente de concellos, algunha diputación de posta en valor ou de realización de contidos culturais, charlas, etc. Pero sí que eu, ao menos, xa non pediría que te den cartos, non? Principalmente falo xa dentro da Xunta, senón que cando levan adiante proxectos conten con esa diversidade de persoas e de colectivos que están xerando contido en lingua galega moi diverso en redes sociais, que é algo que non se fai e que non se fai premeditadamente, porque ademais cando eu sempre digo, a min, o meu proxecto non ten que ser o escollido sempre, pero cando ti ves que hai algo que fan premeditadamente, é cando chirría moito, e como a min, outros, non? Entón eu sí que pediría máis colaboración institucional con todos estes... Custa chegar a eles? Claro, sí. Claro, a lo menos unha colaboración institucional con estes proxectos e que vexan que podemos tecer sinerxias, que podemos facer cousas positivas e que non se pechen en banda pola cuestión lingüística ou porque ás veces reciban críticas, non? Esas críticas desaparecen sendo efectivos e tomando medidas. O que decía Sendi, polo menos que nos escoiten. Claro. Ese sería o mínimo. Que se contesten un correo. Claro. Bueno, pois aí queda esa mensaxe, pero para despedir quería unha mensaxe final sobre o galego, xa que, bueno, pois estamos facendo o programa para que isto non morra, a preocupación que existe que poidamos deixar morrer o galego. Que lle diríamos a xente que nos estea vendo que teña algunha dúbida de que temos que cuidar o noso patrimonio?
Eu incidiría un pouco no que dixen antes, no que o galego é un ben común que temos todas e todos nós. Temos que aprender a valoralo, temos que aprender a defendelo e temos que aprender tamén a que o defendan, non? A que as persoas que nos representan o defendan, non? Porque se non defendemos o noso, realmente quen o vai defender, non? E creo que nun mundo globalizado como que vivimos, en un mundo en que cada vez máis as identidades particulares teñen máis valor neste mundo globalizado, é fundamental defender unha lingua como o galego que nos modelou o longo de tantísimos séculos. A miña mensaxe vai ser positiva e é que xa no século XVI, se non me equivoco, xa apareceron as primeiras medidas para pegarlle aos rapaces e as rapazas que falaban galego, e ao longo dos anos e dos séculos houve moitísimas medidas de persecución contra o galego. E pese a todo e con todo, o idioma segue aquí, segue vivo, vemos que en moitos ámbitos cada vez vai a máis, vamos conquistando espazos, vai conquistando prestixio, non? E é algo importante que temos que seguir aí, porque é a nosa identidade é o que nos mostra o mundo, non? Vivimos nun mundo moi globalizado, onde que cada vez somos máis iguais en todos os ámbitos, vestimos igual, escoitamos a mesma música, vemos as mesmas películas, non? Pero hai moita xente que lle gusta, que defende esa diversidade, esa riqueza que hai no planeta Terra. O galego é parte diso, a nosa cultura é parte diso, e eu creo que poñendo todos e todos a nosa parte, creo que vamos a revertir a situación, porque houve situacións moito piores e, con todo, a día de hoxe o galego segue en pé, non? Eu creo que a nosa visión é desde o optimismo e desde a ilusión. As cousas pintan mal, pero como, bueno, nunca chegou que non escampara, pois nos abogamos por iso. E fundamento iso, por exemplo, cando vexo daqui a un pouco que teña que ir a buscar as crianzas, a semente, a ilusión coa que saen, coa que falan, coa que se relacionan e todo iso, dices, isto é moi difícil de que poida morrer. E a ilusión que teñen eles en levar adiante nos resulta contagiosa e non nos queda outra que resistencia e alegría. Pois esperemos que nun aniño esteamos a falar de que semente pode arrancar tamén en primaria e que tamén se vos escoite, que cheguen esas axudas, ese apoio institucional que tamén é tan necesario nun proxecto tan importante como este. Así que, Sendi, moitísimas grazas por acompañarnos, foi todo un placer. Fran, moitísimas grazas, dende Xerais tamén. Borxa, seguiremos aí con orgullo galego, moitísimas grazas polo traballo que faz. Graciñas a vos polo convite. A todos vos, como sempre, grazas por estar aí ao outro lado, que sodes os máis importantes. Volvemos o mércores que ven. Chao. Ow, ow, ow.